Bo día a todos e a todas. Damos comezo á sesión plenaria do 16/3 do 2026 coa seguinte orde do día. Punto número 1, ratificación, se procede a ausencia da sesión. Bueno, pois este é o pleno dos orzamentos de 2026. A urxencia ven dada pola importancia que ten os orzamentos nun concello e para non paralizar as accións de goberno. Levamos tempo traballando en estes orzamentos, era unha demanda dos grupos da oposición nos últimos plenos, así que sería a urxencia por estes motivos. Partido Popular. Bueno, buenos días a todos. En relación coa urxencia, as explicacións dadas pola alcaldesa distan moito da realidade, non? A urxencia dos orzamentos pola petición da oposición nos últimos plenos, eu creo que o levamos pedindo desde maio do ano pasado. Sí, muller. Nos o que queremos que os orzamentos entreguen en tempo e plazo, o ano pasado xa non contábamos con eles, e o levamos pedindo, pois eso, que decíamos, desde fai bastante tempo. Non entendemos e nos gustaría que se nos explicara, porque non me gustaría parecerme a outra compañera de corporación que di as conversacións privadas ou que se teñen en privado, que se quere decir cando se nos manda un WhatsApp dicindo que polos tempos que se tiña que convocar hoxe. Eso te debería de aclarar un poquinho máis a señora alcaldesa ou igual o concelleiro Facenda cando seña a súa participación. De todas maneiras, o Partido Popular vais a estar neste punto. Entendemos que é un acto de goberno que non vai sen tempo. Estamos a mediados de marzo con estes orzamentos que tenían que entrar en vigor o 1 de xaneiro do ano 2026 e neste sentido nos vamos a estar sobre a ausencia. Consideramos que non está xustificada absolutamente para nada toda esta premura sin avisar polo menos ao Partido Popular sobre a convocatoria da comisión que a recibimos pola maneira oficial e sin que nos avisara nin desto, nin do pleno, nin absolutamente nada. Partido Socialista. Sobre a urxencia da aprobación dos orzamentos, este grupo municipal vai se abster e non vai facer ningún comentario, posto que entende que o goberno é o que impón os plazos e os tempos. Esquerda Unida. BNG. Nos vamos votar a favor da urxencia, lóxicamente, e decir que a comisión foi convocada con tempo suficiente, foi extraordinaria, pero non foi urxente, e estamos ante un documento que é moi importante, como indicaba a alcaldesa. Se trata de non paralizar accións de goberno, tanto en obras como en servizos e outras cuestións nas que entraremos a fondo. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Pois pasamos ao punto número 2, aprobación inicial. Se procede do orzamento xeral, cadro de persoal e masa salarial do persoal laboral para o exercicio 2026. Pois por primeira vez, dende que son alcaldesa, teño a oportunidade de formular este orzamento. É o resultado do traballo realizado entre responsables de distintos departamentos, as concelleiras e concelleiros de goberno e concretamente da Concellería de Facenda e de todo o persoal da área económica, que agradecemos o seu traballo e o seu esforzo. As dinámicas bélicas e económicas establecidas no planeta dan lugar a un mundo desigual que se deshumaniza. Os concellos debemos loitar cada vez máis ante esta desigualdade, onde a chamada recuperación económica pode ser unha ilusión macroeconómica, mais non unha realidade na vida das maiorías sociais, onde as persoas menos favorecidas polas súas circunstancias atravesan momentos difíciles, con máis visitas das que quixeran as oficinas de emprego ou a outros centros de axuda social con coberturas sociais en retroceso,
con ameazas sobre o futuro das pensións públicas e con empregos pouco apetecibles e inestáveis que non axudan á recuperación demográfica da Galiza e que inciden nunha pirámide cada vez máis invertida. Dentro deste contexto, atopamos un panorama no noso país onde o despoboamento e envellecemento da nosa poboación é cada día máis acusado, cuestión que se acrecenta nas nosas zonas rurais, provocando uns maiores custes para o mantemento dos servicios asociados e característica de dispersión dos nosos concellos rurais. A isto débese de engadir tamén os custes crecentes que as administracións locais siguen a soportar nas prestacións de serviz de competencias impropias. Traemos un orzamento de 2026 con un total de ingresos de 15.912.100,14 euros. Cabe sinalar que estes orzamentos presentan 5 obxectivos fundamentais, que sería impulsar a área de urbanismo, máis benestar social, mellores servicios e mantemento dos equipamentos municipais, continuar a ampliar as políticas de igualdade e contra a violencia de xénero, impulsando e ampliando as medidas acordadas polo Concello nos últimos plenos, e seguir o contacto coa representación sindical de cara á implementación da carreira profesional, a mellora das condicións de traballo e a promoción interna. Asemade, levar a cabo os procesos selectivos das convocatorias xa realizadas que van a conducir á cobertura definitiva dunha importante cantidade das prazas na actualidade. Aprobar este orzamento para o exercicio 2026 aprobamos o cadro de persoal reservado a funcionarias e persoal laboral, a masa salarial, as bases de execución e sería exposto ao público o orzamento xeral, as bases de execución e o cadro de personal 15 días cos anuncios oportunos. Vou darlle a palabra ao concelleiro de Facenda. Perdón, señora alcaldesa, para solicitar unha cuestión previa de orde. O partido, co obxecto de deixar constancia da posición municipal respecto á tramitación dunha emenda que presentamos ao proxecto de orzamentos, unha emenda que se presentou en tempo e plazo e foi levada á Comisión de Facenda. Foi exposta polo Grupo Municipal do Partido Popular e nesa comisión, a presidenta da comisión dixo non se admite, pero a emenda non foi nin debatida nin votada. E entonces nos entendemos que, dado que esa emenda foi presentada en tempo e plazo a esa comisión informativa de Facenda, debería de haber sido incorporada ao expediente administrativo e, como acabamos de dicir, reiteramos, somestida ao seu estudo e dictamen. Non foi nin estudiada, nin votada. Foi simplemente censurada polo grupo de goberno, pola presidenta, que dixo non se admite e absolutamente nada máis. A maiores, moito máis grave, da documentación remitida aos distintos concelleiros, polo menos os do Partido Popular, para esta sesión plenaria onde se iba a debatir este documento, que non é un dos máis importantes, é o documento máis importante da actividade de funcionamento do noso Concello, non se incluiu esa emenda, polo menos na do Partido Popular, na documentación que chegou aos concelleiros do Partido Popular. E esta omisión impide aos membros da corporación coñecer a totalidade do expediente e afecta, por suposto, a transparencia e a correcta preparación do debate deste documento, non? En consecuencia, unha emenda presentada en prazo que non foi incorporada ao dictamen da comisión, non foi incluída na documentación oficial enviada aos concelleiros e non foi sometida ao órgano competente para a súa resolución como é pleno da corporación. Non queríamos estendernos nin coas consecuencias que conleva a omisión dunha emenda de documentación remitida aos concelleiros, nin tampouco coas consecuencias que leva a omisión de un debate dunha emenda, porque entendemos que no Concello existe suficiente personal técnico que debe de asistir e asesorar o Goberno Municipal. Entendemos que o Goberno Municipal xa sabe as consecuencias perfectas de non inclusión desa emenda
E, bueno, a cuestión previa entendemos que hai que practicala antes do comenzo do debate e que se debe de pronunciar sobre esa. Pois, se quere, pode volver a presentala neste momento. No, mire, creo que usted non está entendendo moi ben este asunto, non? Decía vostede na súa intervención que un documento moi importante nos acaba de ler unha parrafada de guerras bélicas que son moi tristes para todo o mundo, pero que isto é un concello e este documento afecta aos veciños e as veciñas de Fene. Céntrese en Fene. Céntrese na xestión de Fene. Non a vamos a volver a presentar porque a presentamos en tempo e forma. Trouxose unha comisión informativa. E iso tería que estar incluído na orde do día. E tería que estar incorporado ao expediente administrativo. E como din vostedes que convocaron con tempo e forma a comisión informativa de Facenda, pois en tempo e forma a oposición presentou esta emenda. E ustedes, cando traen un aporto de orden do día ás comisións, non teñen por que saber, porque só son ou concelleiros, alcaldes, todos os outros. Pero teránse que informar do que traen e do que teñen que traer. Nos solicitamos ao Pleno da Corporación que conste expresamente en acta que este Grupo Municipal presentou en prazo unha emenda ao proxecto de orzamento municipal para o exercicio 2026, que a emenda sexa incorporada ao debate plenario sometida a consideración e votación do Pleno como órgano competente en materia orzamentaria e que conste igualmente en acta que a emenda non foi incluída na documentación remitida aos concelleiros, así como as consecuencias de tal omisión comporta. E máis, é que eu creo que cando a presidenta da comisión non admitiu esa emenda, pois habería informado do que teria que facer con ela, non o ten por que saber. Gracias, miren. A emenda, efectivamente, vos explico unha cuestión de procedimento. A emenda foi presentada, efectivamente, e, bueno, as emendas, tal como di o artigo o ROM, no artigo 39, se presentan ao ditame. Entón, esa emenda presentada antes entendeu que iba a proposta que iba a comisión informativa. Hai que ter en conta que o presuposto ten que ser informado. É importante que as emendas ao orzamento se presenten para poder ser informadas, porque senón pode variar todo o orzamento e obviamente ten que ir cun informe de intervención. Entendeuse que era unha emenda a proposta que se presentaba a comisión informativa, porque o ser antes da realización dela non se entendeu de outra maneira. Non é porque se quixeran meter. Entón, o ser, como di o noso regulamento, as emendas se son rexeitadas polo grupo propoñente quedan fora, non se votan. No noso ROM non se votan as emendas se son rexeitadas. Entón, son aceptadas ou rexeitadas. Teñen unha tramitación específica neste Concello, co cal, o ser rexeitada, quedou xa fora da orde do día. Ese foi o tratamento que se lle deu no momento que se presentou, non por outra razón. Non por outra razón. Bueno, se usted me permite, non sei que ROF nin que RON está a estudar usted, pero a normativa é clara. Mira, os grupos municipais, se non saben cando se presenta, cando se convoca unha comisión concertativa, entonces, perdón, quero preguntarle, entonces, que métodos, o sea, quero preguntarle a usted como asistencia jurídica de todos os que estamos aquí. Me gustaría, entonces, que nos dixera que medios, que formas ten a oposición para aportar a un orzamento unha emenda cando nin siquiera sabe cando se vai a convocar. Cal é o momento oportuno? Quero dicir, a nos chega unha convocatoria dunha comisión na que se vai debatir un orzamento que se vai a convocar un viernes. Que ese orzamento está pechado, que usted di que é o xeito dun informe, que esta parte, moita capacidade non, pero algunha ten, e entende que ten que estar informado. Donde está a capacidade de acción dos grupos da oposición para incorporar emendas? Porque tal e como pon a norma, tanto o ROF como o Real Decreto Legislativo 2/2004, tamén a Lei do Procedimento Administrativo Común, nos di que ese é o momento no que se deben de presentar as emendas. Entonces, por favor, asesórenos usted cando os grupos da oposición poden intervir na elaboración e nas emendas de algún procedimento. Nos, de todas maneiras, non estamos de acordo con eso.
E a emenda se pode presentar na comisión informativa a proposta de acordo porque supletoriamente se lle aplica as normas do pleno. A emenda verdadeiramente se presenta a proposta de acordo. Non hai proposta de acordo ata que non é dictaminada. Xa o di o artigo. Hai, entonces, sería despois da comisión informativa. Pero pode ser antes tamén, non hai ningún problema. A cuestión é que vaya informada. Pode ser informada por escrito ou verbalmente, porque esa é a importancia que ten o orzamento. Se presentan unha emenda agora, poden presentar. Se presentan unha antes da comisión, tamén. Claro, pero foi rexeitada. Iso o que lle quero decir. Como a presentou antes na sesión, foi rexeitada polo grupo propoñente. Entón, oficialmente para min consta como rexeitada. Por iso non se incorporou. Non, o grupo propoñente do acordo é, se vamos ao ROM, o grupo propoñente do acordo. Vostede presenta a emenda. O grupo propoñente do acordo a rexeita. Entón, nós temos un sistema especial. A ver, a normativa básica di que as emendas se votan, pero o noso ROM non establece ese sistema, ten a súa propia organización. Pero a ver, vamos a ver. Pero si as emendas, estamos falando dun proxecto de orzamento. Nós non temos nin idea, simplemente a lectura dos artículos. Aquí se está falando dun orzamento municipal. Non estamos falando da emenda do día de non as touradas no Concello de Fene, como xa trouxeron. Hombre, pero aquí o di, as emendas ao proxecto de orzamento deben ser debatidas no pleno, dentro do punto relativo á aprobación do orzamento. Fundamento, o pleno é o órgano que resolve definitivo o proceso. Normativa aplicable ao artículo 168, artículo 22, 2. Hombre, díganos usted donde a corporación ou os membros do goberno poden dictaminar que non se inclúe este debate. Rocío, xa yo comentei, no 39 do RON, o sistema de votación é o que é específico do Concello. Non se regula un sistema de votación específico para as emendas ao orzamento. A Lei de Facendas fala de que se poden presentar emendas ou solicitar a súa devolución, pero non o sistema de votación. Como se vota ben no RON, porque temos a nosa propia o noso propio sistema de tratamento de emendas e se pode por potestade de organización. De acordo? Perdón. Entonces usted, que eso sí non me contestou nin usted nin a señora alcaldesa, que debería de ver informada deste asunto, porque a súa intervención aquí ten que ser nimia, solamente para asesorar, me imagino. Señora alcaldesa, dígame usted cal é a forma de que esta emenda se estudie e se debata no pleno. Non hai ningunha. O propio regulamento lle di que pode volver a presentar se quere. Se quere que se debata sobre esa emenda, lle di que pode facela verbalmente. Non sei se recorda que aparte é unha cousa que se cambiou neste regulamento, que non o permitía. Só se permitía por escrito e se cambiou estando aquí de secretaria. Pois agora lle permite presentala de viva voz, se quere volver a presentala e debatila aquí. Pero se usted me acaba de decir que todas as emendas teñen que vir informadas. E además afecta ao documento de orzamento. A ver, a mí explíqueme eso. Ten que vir informada técnicamente ou ten que vir? Se a emenda que presenta o orzamento afecta ao informe de intervención, a interventora terá que intervir, se o pode facer verbalmente, pois poderá, e se non, pois non se poderá votar. Terá que deixarse para mellor estudio, porque es que se afecta o informe de intervención, de alguma maneira terá que facerse así. Teñen vostedes dereito a presentar a emenda se a queren presentar en este momento. Si, se fai o favor, nos permite un pequeno que falemos entre nós, porque nós non...
Boas. O Partido Popular reitera a presentación desa cuestión, pero nos vamos a remitir a que nos a presentamos en tempo e plazo. Non compartimos o criterio manifestado pola asistencia xurídica. O Partido Popular presentou en tempo e plazo esa emenda. A Comisión consideramos que non, a Presidenta da Comisión ni siquiera someteu a debate ese punto da orde do día, simplemente dixo se admite e non permitiu que o resto dos grupos municipais, xa non digo nin que a debateran, sino que polo menos a votaran. Entonces, desde aquí queremos presentar unha cuestión, un documento que rogamos que a señora secretaria nos firme o recibí para que se incorpore a orden a ata, en o que dicimos do Gumersindo Pedro Galego Feal, concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular, solicita que se incorpore íntegramente a acta da sesión o seguinte: este Grupo Municipal presentou en prazo e mediante rexistro unha emenda ao proxecto de orzamento municipal para o exercicio 2026. A emenda non foi incorporada ao expediente administrativo, non foi incluída na documentación remitida aos concelleiros e non figura no ditamen da Comisión Informativa de Facenda. Esta omisión vulnera o artigo 46.2 da Lei 7/1985, o artigo 164 do ROF e afecta o exercicio das funcións representativas protexidas polo artigo 23 da Constitución Española. Solicítase que conste en acta esta manifestación e que a emenda sexa incorporada ao expediente e sometida ao debate e á votación do Pleno. Asimesmo, solicítase que conste en acta que esta cuestión de orden foi presentada por escrito para garantir a súa incorporación ao expediente, con independencia de que a Presidencia permita ou non a súa lectura en voz alta. En Fene, a 16 de marzo. Qué pena, Dios mío. Sí, van a presentar adiante. Bueno, a emenda que entendemos que o resto de grupos municipais xa coñece se refire a unha serie de reivindicacións que non os grupos políticos, sino os distintos traballadores e traballadoras deste Concello llevan reclamando desde fai moitísimos anos. Como a gañadora do Óscar, podemos decir que isto foi unha batalla tras outra, porque foron numerosas as distintas opinións por parte do Goberno Municipal do Bloque Nacionalista Galego xunto co Grupo Mixto respecto a esta emenda de incorporación da carreira profesional. A nosa emenda non solamente inclúe o que sería a incorporación e o incremento na carreira profesional, que vemos que levan consignados 40 e pico mil euros, senón que tamén se inclúen outras cousas. O xeito da emenda, reiteramos o manifestado na Comisión de Facenda, ten por finalidade reforzar a dotación orzamentaria destinada á implantación da carreira profesional do personal municipal, a revisión da relación de postos de traballo e a actualización da estrutura organizativa do Concello de Fene. O proxecto de orzamento para o ano 2026 contempla unha dotación inicial de 46.000 euros, claramente insuficiente para iniciar un proceso real e efectivo de implantación da carreira profesional e de revisión organizativa. Por este motivo, propónse incrementar esta partida en 189.000 euros, acadando unha dotación total de 235.000 euros. O contexto e xustificación. O Concello de Fene conta cun cadro de personal de 118 empregados públicos, salvo erro ou omisión por esta parte entre o personal funcionario e laboral. O orzamento municipal para o ano 2026 ascende a 15.557.440
casi 16 millóns de euros, dos cales 5 millóns e pouco corresponden ao capítulo 1 de gastos de personal. A cuantía proposta nesta emenda representa aproximadamente un 1,5% do orzamento total, polo que resulta unha medida prudente e asumible dende o punto de vista financiero. O Pleno da Corporación aprobou previamente unha moción para implantar e impulsar a carreira profesional, acordo que non foi desenvolvido polo Goberno municipal. Esta emenda pretende dotar económicamente ese mandato plenario e permitir a súa execución efectiva. Non procedemos á lectura dos fundamentos xurídicos, nos propoñemos a modificación orzamentaria con incrementar a dotación destinada á carreira profesional no programa 920, Administración Xeral, ata cadar unha dotación de 235.000 euros. A distribución estimada da dotación orientativa sería do seguinte modo: 150.000 euros para a implantación inicial da carreira profesional en vez desos 45.000 euros, revisión da relación dos postos de traballo 60.000 euros e asistencia técnica e gastos asociados á revisión organizativa que se estiman en 25.000 euros. Total, 235.000 euros. Esta é unha distribución que ten un carácter orientativo e que evidentemente se terá que adaptar durante a execución orzamentaria en función das necesidades organizativas e tamén do resultado da negociación coa representación sindical. A emenda non incrementa o gasto total orzamentario municipal financiándose mediante redistribución interna de créditos do capítulo 2. Na nosa emenda aportamos unha serie de minoracións propostas, por exemplo, publicidade en propaganda, estudios e traballos técnicos, alcantarillado, etcétera, partidas que no expediente de execución orzamentario nunca se executan. E máis, como o orzamento ten unhas bases de execución tan amplias na que están vinculadas un capítulo con outro, pois realmente están tirando deses capítulos para proceder a pagar outras facturas de outras áreas. As minoracións teñen un carácter orientativo e o Goberno municipal podrá determinar outras aplicacións orzamentarias alternativas dentro do capítulo 2, sempre que se manteña o equilibrio orzamentario, non se incremente o importe total do orzamento, non se vexan afectados dos servizos públicos ou sociales. A aplicación efectiva da dotación realizarase con cargo as partidas máis axeitadas do capítulo 2, podendo adaptarse conforme aos criterios técnicos de intervención municipal. E a execución da dotación realizarase de forma progresiva, atendendo a negociación coa representación sindical e a situación económica financiera, incluída a corrección do remanente de tesorería negativo de 354.659,30. Por todo o exposto, propós o Pleno da Corporación aprobar a presente emenda parcial ao proxecto de orzamentos municipal para o ano 2026, incrementar a dotación destinada á implantación da carreira profesional e revisión da relación de postos de traballo ata 235.000 euros, financiar o incremento mediante as minoracións indicadas ou outras equivalentes dentro do capítulo 2. Bueno, entendemos que algo de xustiza e non sabíamos que a señora alcaldesa iba a intervir facendo lectura dese documento no que fala de que as pensións dos nosos maiores están en risco, pero resulta bastante curioso que non se preocupe dos traballadores e as traballadoras que estén neste Concello e no seu benestar. O grupo mixto, que incluso, que xa non sei se é Esquerda Unida, se é Podemos, se é Más Madrid ou máis País ou que seña, incluso propoñen que algúns empresarios había que quitarlle os cartos porque xeneran riqueza, un intervencionismo absoluto. E entonces o que lle chama a atención ao Partido Popular é que vostedes que teñen competencia, teñen os votos, supón un incremento de un 1,5, 235.000 euros nun orzamento de 16 millóns de euros que vai a supoñer as melloras de condicións laborais dos traballadoras e traballadoras deste Concello. Estamos falando da carreira profesional e queremos reiterar que esos 45.000 euros estarían moi ben no ano 2020. Incluso no ano 2021, cando a actual alcaldesa, anterior concelleira de personal, saliu daquela mesa de negociación baixo palio. Foi un día histórico, decía aquel representante sindical da CIGA, gran persona, mellor profesional, que hoxe está xubilado, día histórico, pero a súa bondade e a súa confianza neste goberno lle impedía escoitar que aquel proxecto de carreira profesional levaba consignados 0 euros e non costaba dos informes preceptivos de intervención e de secretaría. O sea, papel mollado, moita celebración, nada de nada. Pasaron 4 anos, usted agora é a alcaldesa,
Usted ahora ten poder de decisión, ten poder de dotación económica, ten poder de realización e dese compromiso que usted asumiu aquel día histórico, entre comillas, e non o está a facer. Pero que a maiores da carreira profesional se atopa a revisión da relación de postos de traballo, que levamos 13, 14, a fixera o concelleiro de personal do Partido Popular, Alejandro do Pico, sempre decimos que a relación de postos de traballo deste concello é a mellor deste concello, e a peor, porque non se fixo outra. É a mellor e a peor. Eu creo que o traballo foi fetén. Foi fetén porque o fixo de maravilla. De maravilla. Hombre, pero hai que darlle un removimiento, que han pasado moitos anos, hai que facer unha revisión. Cambiaron as circunstancias, cambiaron os postos, cambiaron as obligacións e os postos de traballo que asumen os distintos funcionarios. Estamos a sufrir unha desbandada de personal funcionario deste concello que se van a outros limítrofes porque teñen mellores condicións laborais e que nos quedamos atrás, absolutamente atrás. Aquí, nos concellos da Redonda, prácticamente todos teñen esa carreira profesional. E vostedes, que son os máis reivindicativos e os máis pancartistas, bueno, de boquiña pa fora, de piquito, porque despois, cando sí que teñen algo que é competencia de ustedes, como esta, como é municipal, de xestión e de compromiso cos traballadores e coas traballadoras, fan caso omiso, pero non xa neste orzamento, sino no bagaxe que levamos examinando todo isto. Bueno, dito isto e defendida a emenda, nos a propoñemos ao Pleno para a súa incorporación e tamén debate. Partido Socialista. Ben, este grupo socialista está claro que non é xurídico ningún dos tres membros, co cal confiamos na plena capacidade da Secretaría e dos técnicos deste Concello para dirimir os asuntos legais. Entón, se non se traiu esta emenda do Grupo Popular, que é certo que a presentou en comisión, se non se traiu a pleno, entendíamos que era porque non procedía. Ben, dito isto, queremos puntualizar que na mesa de negociación, no punto segundo da orden do día, os traballadores aprobaron o orzamento. O orzamento é cadro de persoal. Bueno, pero aprobaron. Hubo 3 votos a favor e unha abstención por parte dos traballadores. Entón, eso creemos que é un argumento de peso de que os 46.000 euros orzamentados para empezar coas negociacións este exercicio 2026 co personal para abordar a carreira profesional, pois eles aceptaban que era un inicio e, como despois deu explicacións o presidente da mesa, o señor Polo, que máis adiante abordaría ao longo deste ano con os remanentes que foran quedando, que abordaría a carreira profesional con máis orzamento todavía, pois a nós nos convenceu e nos sigue convencendo. Dito isto, tamén queremos puntualizar que este grupo municipal ten un acordo co goberno municipal para que estes orzamentos saian hoxe adiante. Entón, a nosa votación va a ser en consecuencia con esos 3 puntos que acabamos de dicir. Graciñas. Esquerda Unida. Bo día. Bueno, vamos a ver, nos compartimos todo o que acaba de decir o Partido Socialista neste tema e, sobre todo, se os traballadores efectivamente estaban de acordo ca cuantía que se estableceu para a carreira profesional. Por outra parte, eu teño unha dúbida con respecto a isto da emenda, eu digo desde o meu descoñecemento, cando se presenta unha emenda a unha moción, o grupo que presenta a emenda é o que ten que aceptala ou rexeitala e non se vota. Non sei se neste caso é o mesmo. Esa é unha dúbida que teño. E con respecto ao tema de Esquerda Unida, lle rogaría á vicevoceira do Partido Popular que non se meta tanto con Esquerda Unida, porque eu a vostede non lle digo o Partido Popular-Vox. Nós estamos onde temos que estar. E non é asunto de incumbencia do seu partido nin de vostede en particular. Nos vamos a
bueno, se hai que votala, evidentemente, non rexeitamos a moción. Bénega. Bo día. Non é vontade deste grupo conculcar ningún dereito de ningún grupo, senón actuar conforme ás normas que se ten dotado o Pleno. E en cuanto á emenda que presenta o Partido Popular, desde o BNG estamos totalmente abraiados de que o Partido Popular, que foi capaz, sin pudor e sin sufrimento algún, conxelar salarios de traballadores públicos no ano 1997, facer subidas salariais moi inferiores ao índice ao precios ao consumo naqueles final do século XX co señor Aznar, ou como o señor Rajoy quitou a paga extra aos funcionarios ao mesmo tempo que subía o IBE ao 21%, é dicir, todo moi favorable ao persoal, ao servizo das administracións públicas que non teñen outra opción que vivir do seu salario de empregados e empregadas públicos, veñen aquí a presentar unha emenda en relación á carreira profesional que se reflicte no propio documento orzamentario. E o que non toleramos son as mentiras. Levamos 4 modificacións da relación de posto de traballo neste Concello e imos facer a quinta. Cuestión, además, que está acordada cos sindicatos representantes deste Concello, que primeiro acordamos con eles aprobar unha partida para a carreira profesional e negociala, xa o explicamos na mesa xeral de negociación onde vostedes estaban presentes e, posteriormente, iniciaremos esa negociación e a aprobación dunha modificación de RPT. Evidentemente, unha vez que hai un documento de relación de postos de traballo, non se fai unha relación de postos de traballo absolutamente nova de cero, se parte do documento existente e en vigor. Non vamos a entrar neso, que non é obxecto da emenda, o que é obxecto da emenda, bueno, é obxecto da emenda parcialmente, pero o que é obxecto da emenda principalmente é o tema da carreira profesional. Vostedes din unha cantidad e podíamos cada un dos presentes decir unha cantidade e ninguna acertaría, porque a carreira profesional, primeiro, é un documento que hai que negociar como documento a aplicar. Segundo, é un documento onde os traballadores e traballadoras teñen que optar a esa carreira profesional ou non, co cal xa varía absolutamente todo. E dentro desa carreira profesional, que como di o nome é unha carreira, é dicir, é un proxecto de medio prazo da remuneración dos traballadores en función da súa progresión nos postos de traballo, nos seus postos de traballo, pois, evidentemente, pode haber distintas fases, pode haber no acordo se pode entrar na primeira fase, na segunda, na terceira, na cuarta, en función da antigüedade, en función da formación, en función de distintas cuestións que son as que hai que valorar e negociar, efectivamente, coa representación sindical. Dotamos unha partida que sabemos que non é suficiente para unha RPT completa, para unha carreira profesional completa, financiado 100%, pero descoñecemos o prazo da negociación, descoñecemos cando vamos chegar a un acordo, descoñecemos que cuantía vai a significar, e aquí o que aportamos é unha cantidade que son 386 euros por empregado deste Concello, pero é por poñer un número, é dicir, pero co número o que se acredita é a vontade política, e como vostedes saben, neste orzamento hai 11 prazas para a oferta de emprego deste ano, 11. As 11 prazas, dende que se convoquen, fixemos unha oferta parcial de 4, pola súa urxencia. Ainda quedan 7. E que simplemente esas 11 prazas xeneran uns remanentes importantes porque non están dotadas as 11 dende o 1 de xaneiro. E iso parece que é un descoñecemento do Partido Popular que sabe perfectamente que iso é así, que no orzamento persoal todas as prazas do Concello están dotadas ao 100% e a finais de ano sempre hai remanentes nas propias partidas de persoal que permitirían dotar con máis diñeiro esa partida de carreira profesional en caso de ser necesario, en caso de que se chegara a un acordo e en caso de que existan persoal suficiente pedindo esa carreira profesional de aplicación. E máis, vou poñer un exemplo. Nós tiñemos no orzamento do 25, que era un orzamento moi limitado económicamente, en xaneiro o persoal deste Concello cobrou o 2,5% de incremento do ano 25. Xa o cobrou nesa nómina. Había unha partida extraordinaria para iso? Non, pero daba marxe, orzamento para facelo.
Quero dicir que vir con esta emenda non sei a quen favorece que se retiren os cartos do pexón, non sei a quen favorece que se retiren... Sí, retiran vostedes aí, na súa emenda retiran os cartos para elaborar o pexón, retiran os cartos para arranxos de camiños, para rozar silveiras, sí, lean a súa emenda. Entón, e iso sí que é un problema, porque iso se fai mañán, despois de aprobar os orzamentos. E o outro é un proceso vivo, negociado, que pode levar 2 meses, 4 meses, 3 meses ou un mes. Sí, e aí está. Vostedes retiran diñeiro que este Concello pode estar investindo nos veciños e veciñas de Fene dentro de 15 días e os poñen nunha bolsa de diñeiro para unha carreira profesional que todos os presentes descoñecemos o seu importe. E teño que decir que se alguén empezou a negociar e traballar unha carreira profesional foi esta alcaldesa, cando era concelleira persoal. Ninguén traballou nese tema como se traballou nese momento. E as circunstancias económicas obligaron a parar, a avanzar en esa carreira profesional. E eu, como concelleiro personal, díxenlle aos representantes dos traballadores que era imposible neste momento e non polo ano 25, pero cando fose posible orzamentariamente se faría. Este ano é posible, que espero que teñamos ese debate que é moito máis interesante, é posible porque temos un bon orzamento que permite dotar de carreira profesional e ten unha perspectiva de que se aprobe e de que se pague nos prazos e conforme aos acordos que se chegue co personal. Partido Popular. Bueno, abraiada me quedo. Mire, bueno, primeiro, empezando polo principio. Mire, me fascina moito isto porque se pode malinterpretar, non? Pero o grupo do Partido Socialista, os traballadores non votan orzamento. Os traballadores na mesa de negociación non amosan a súa conformidade ou disconformidade coas partidas consignadas que lle afectan a eles. Nesas mesas de negociación, os traballadores se pronuncian sobre o cadro de personal. Nada máis. Nada máis. E iso non foi obxecto de debate. E o cadro de personal son as plazas que se van a convocar ou non se van a convocar. Que a maiores se manteña algunha conversación ou informal non ten nada que ver co que os distintos traballadores e traballadoras se pronuncian ao respecto. E máis, nas mesas de negociación, o que se leva a eso, simplemente terían que estar representados o goberno municipal e os representantes dos traballadores. Por costumbre que tradicional que se fai neste Concello, que de momento non acabaron con ela, pois siguen deixando estar os representantes dos partidos políticos. Pero eso é o que se pronuncia esas mesas de negociación cando vai un orzamento. Que tamén resulta curioso, aproveito, se convoca a nosa emenda, non se incluye porque, bueno, porque a presidencia da comisión non quiso que se incluyera esta emenda, a comisión se convoca un mércores, xa vai incluído o cadro de personal, cando realmente a mesa de negociación, que é o órgano que ten que dictaminalo, se convoca un xoves. Non? Resulta bastante curioso eso. O sea, usted incorpora un documento, xa sabemos como é, xa hai unhas conversacións previas, xa está aprobado, pero usted incorpora un documento que non está aprobado oficialmente, no órgano que ten que aprobar, que non significa que os representantes sindicais teñan que votar a favor. O competente para aprobar o cadro personal é propoñelo é o goberno. Pero ten que haber previamente eso, curioso. O sea, esta emenda non se pode introducir porque o documento xa está pechado. Pero, en cambio, introducimos un cadro de personal que non foi o órgano preceptivo. Quero dicir que aquí hai moito lío, moita prisa que non se nos explica. Pero, bueno, o seu gusto, o noso contento dos traballadores. Pero os traballadores queren isto. Queren unha carreira profesional dotada económicamente. Dinos o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Esta alcaldesa foi a primeira que empezou a traballar en isto. Entonces, quen iba a ser? Mar Piñeiro, a concelleira de Obras. Iba a ser os concelleiros do Partido Popular. Mire, cando se empezou a falar da carreira profesional foi no ano 19. Lle recordo que se constituíu o goberno en agosto. E en febreiro empezaron a gobernar vostedes, do ano 20. Quen o iba a facer? Alejandro do Pico, que ni siquiera formaba parte do goberno, que teñen ustedes
Mire, houve unha mesa de negociación dun goberno do que vostedes formaban parte. A señora alcaldesa, hoxe concelleira de personal, reitero, día histórico, dixo o representante sindical da CIGA. Día histórico, sin un peso consignado e sin un informes preceptivos de intervención secretaria. Papel mollado, abrazos, acolleron no colo a señora alcaldesa actual. Acolleron no colo, da alegría que houbo. Pero se quedou en nada, porque vostedes non fixeron absolutamente nada. E cando digo vostedes, digo a actual alcaldesa e usted, nada en materia de personal. E non venga usted aquí a sacarnos al señor Aznar. No, o sea, eu a vostede non lle podo sacar a nadie, porque realmente nunca gobernaron nada, pero sí que por as súas actuacións sí que lle pode sacar. Pero lle vamos a recordar a actuación neste Concello do Partido Popular. Ya vamos a recordar, a parte da creación e da relación dunha relación de postos de traballo que non a tiña este Concello, cando tiña todo o mundo, este Concello non a tiña, a fixo o Partido Popular. Lle recordo que cando se quitou o de percibir as baixas que se retiraban dos salarios, o primeiro Concello da volta gobernando o Partido Popular, este Partido Popular, foi o Concello de Fene, que lle recuperou cobrar as baixas aos traballadores. Gustaríame que vostedes tuveran un fito histórico, pero vostedes, vostedes os que están aquí agora, non os que habían antes, vostedes, os que son hoxe concelleiros serán daqueles que nos digan un feito histórico que fixeran vostedes. Non tienen nada, nada, na súa xestión de personal, non teñen absolutamente nada. Non que haixen sido vostedes os primeiros máis. Son os últimos en todos. Porque usted, os fachitas de Mugardos, que son do Partido Popular, como a nós, usted xa está percibindo a carreira profesional, xa vai en marcha. Hombre, por favor, yo pregunto eu. A ver se usted tamén xa estará cobrando ali. Me imagino que non, porque como non teñen orzamentos, nin teñen absolutamente nada, e despois non intente enredar. Mire, non creo que usted, que é bastante capacitado, do máis capacitado que hai neste pleno, bueno, do máis non, do case máis, hai quen lle gane, pero sí que usted é moi capacitado. Non creo ni que como concelleiro de Facenda usted seña capaz de facer un orzamento, porque non o é. Os orzamentos os propón o goberno, pero os fan os técnicos. Non me veña vostede a decir aquí que o señor Ardá se me sentou a facer os números, porque non o cree nadie. Nadie. Ni siquiera os máis capacitados que usted tampouco fixeron. Vale? Entonces non me veña a vender usted milongadas. Os orzamentos son unha previsión de ingresos e de gastos. E xa o di o propio documento, non a patrañada de lectura do principio cando se comeza. Ese orzamento, previsión de ingresos e de gastos. Se ve que vostedes de gastos as previsións as fan moi mal. 3 millóns de euros que tuvimos que pagar. O ano pasado, non falen ustedes do orzamento do ano pasado e dos incrementos que establece o Estado nos salarios dos traballadores que se viñen establecendo todos os anos. Porque o ano pasado non tivemos orzamentos, os tuvemos prorrogados. Entón non me falen ustedes os orzamentos do 25. Pois son unha serie de propostas e un borrador de ingresos e de gastos. E na nosa emenda non tergiverse, non patrañé, que nós non queremos a aprobación do PEXón. E máis, lle recordamos a todos que hai unha asociación de veciños deste Concello pola aprobación do PEXón, que presentaron unha moción que nunca tal se viu aquí neste Concello e este goberno impediu o seu debate. E o Partido Popular tuvo que asumila como propia. O sea, non é que apoyemos que se revise o PEXón, é que asumimos unha moción presentada polos veciños porque non se lle permitiu debatila neste pleno, cando sí que se permite a outros que veñen de outros concellos por aí. Por favor, mesura. E non pece vostede a trapallear que o Partido Popular quere que non se limpen camiños, ni non se limpe nada. Usted minte e trapallea. Trapallea moitísimo. E está vostedes confundindo esta emenda co que realmente é, aparte desa previsión da carreira profesional que usted nos ven explicar aquí, pero que o Partido Popular entende e comprende, e reiteramos a nosa posición naquela mesa de negociación de papel mollado, no que era un día histórico, no que lle decíamos o que usted está dicindo agora. Resulta que agora usted o entende, a carreira profesional, e pouco a pouco hai que facer un plan hai que facer a carreira profesional e dotala económicamente. O sea, usted agora, no ano 2026, 5 anos despois, o sabe. Pero en aquela mesa de negociación na que vostedes estaban, eran o goberno, non o sabía. Pesas advertencias, non o sabía.
Aí sacaron ustedes un papel do fondo do caixón, e cando digo vostede voceiro, e vostede, señora alcaldesa, pois formaban parte dese goberno de Juventino Trigo. Entonces, non nos veña usted aquí nin a enmerdar, porque isto é enmerdar, decir que o Partido Popular quere, o sea, asumimos nos a moción dos veciños vetados por este goberno para que falen no pleno, e somos nós, o Partido Popular, o que non queremos nin que se limpen camiños ni nada. Mire, de verdad, eu pensei que terían vostedes máis mesura e que se agarrarían pois ese argumento que fixo o Partido Socialista, equivocado, porque na mesa de negociación non se votan os orzamentos. Ou a concelleira do Grupo Mixto, decir, como os traballadores están de acordo, ou nós así o entendemos, ou así non o remite, non vamos a votar a favor desta emenda. Pero que fixo vostede agora, decir que o Partido Popular... Bueno, é que de vergonza. E é máis, te vou dicir, nos facemos unha proposta, pero nós somos 6 humildes concelleiros, nada máis. Para iso están os técnicos. Reitérolle, nin vostede como concelleira de Facenda, nin o señor Justo Ardá, daría as súas propostas como as distintas áreas, pero non foi o que fixo o resto, quito, poño, tal e tuma. E iso sabe vostede. Estas son as proxectas. E na propia emenda se di, sen perxuizo, de que por parte dos técnicos se propoñen outras e por parte do goberno. Pero non tergiverse a emenda, nin a teña que intente levar por donde non é. Para a mesura, a súa. A mí ninguén me colleu no colo. Coide moito o que di as súas palabras. A mí ninguén me colleu no colo. A mí ninguén me colleu no colo. A política do Partido Popular, en persoal, deixar caducar todas as bolsas de traballadores e traballadoras en este Concello. Convocar unha mesa de negociación o último día do ano sin entregar ningunha documentación. Eso foi o que fixeron vostedes. Así que teña cuidado cando di a mí ninguén me colleu no colo. Mesura, señora vicevoceira do Partido Popular. Partido Socialista. Ben, simplemente, sin entrar máis en debate, pero sí puntualizar algo que dixo a vicevoceira do Grupo Popular referente aos nosos argumentos cando falamos antes. O punto 2 da Mesa Xeral de Negociación, textualmente, nos gusta ler tal e como ven, orzamentos e cadro de persoal do exercicio. Orzamento e cadro de persoal. A primeira palabra non é cadro de persoal, é orzamento. Entendemos, evidentemente, entendemos que se refiren ao cadro de persoal, como están orzamentadas as plazas dos funcionarios, evidentemente, sí, entendémoslo, ata aí chegamos, pero tamén entendemos que o señor concelleiro deu explicacións dos cartos que iban a ir á carreira profesional. E lle digo porque este señor tomou nota, e falou de 46.000 euros, e os traballadores votaron a favor 3, e un xa estivo. Entón, entendemos que está suficientemente explicitado como se iba a abordar en esa mesa explicitada como se iba a abordar a carreira profesional, porque se responderon ás preguntas que exerceron os traballadores e todos asistiron. Co cal, simplemente puntualizar isto en referencia á intervención da vicevoceira do Grupo Popular, non entramos en máis debate. Izquierda Unida, Benega. Eu xo por alusións, hai dúas cuestións que non tolero e as levo bastante mal. Que se nos acuse de trapalleiros e se perda a orden das cousas. O xoves a unha foi a Mesa Xeral de Negociación, o venres ás 8:30 foi a Comisión Informativa. Iba completamente dictaminada e iban os informes correctos. E vostede acaba de decir o contrario. Por tanto, minte neste pleno. E iso foi a semana pasada. Xoves a unha Mesa Xeral de Negociación, venres ás 8:30 a Comisión Informativa. E vostede dixo ao revés. A comisión, claro que se convocou con anterioridade. Sí, a comisión se convoca correctamente. Sí, sí. E o xoves se aproba na Mesa Xeral de Negociación para que non quede ninguna dúbida. E vostedes, na súa emenda, o explicitan claramente. Urbanismo, estudios e traballos técnicos, 60.000. Piden reducir esa partida. Alcantarillado, traballos realizados outras empresas, 80.000. Accesos núcleos de población, é a súa emenda. Limpeza de desbroces, 30.000. Eso que é?
servizos aos veciños. É urbanismo, a limpeza de camiños, están dicindo que minoren esas partidas. En fin, non vamos a entrar neso. Se hai que votar a emenda, evidentemente, nós vamos votar en contra, porque non vamos a recibir leccións de defensa dos dereitos dos traballadores e das remuneracións dos traballadores en este pleno. Nada máis. Partido Popular. Sí, xa para rematar. Mire, non é a lectura do punto de orde do día, é a lectura da documentación que lle remitiron na mesa de negociación. Cando lle convocaron a mesa de negociación, non sei se a vostede os seus compañeiros, na documentación que lle remitiron non viña o orzamento, verdad que non? Na documentación da mesa de negociación. E o que lle remitiron foi o cadro personal. Me gustaría que usted o vise, non o intento convencer eu. Entón, aí non ven o orzamento. Se non ven o orzamento, os traballadores non o viron. Ven única e exclusivamente, por favor, eso non me diga. Despois, que na mesa de negociación se dixera eso, e que eu non o poño en duda, pero non me diga usted que o orzamento se pronuncian os traballadores. Non confundamos, por favor. Non confundamos. É unha cousa que usted o entenda. Eu non quero ser máis papista co Papa, pero só así. Xa non é o que poña a punto de orden do día. É que os traballadores non se lle remite orzamento. Igual que a usted, nesa comisión, o Partido Socialista, tampouco, nesa mesa de negociación, non vai o orzamento, vale? Entendo o seu argumento, me parece moi ben que usted tal, pero non confundamos. Reiteramos, se nos dixo aquí que non se pode presentar a emenda precisamente porque necesita ser valorizada técnicamente. Eu sí que os acuso da verdad, mire, a comisión foi convocada o mércores. Na documentación da convocatoria da comisión informativa para o vernes en tempo e forma se inclúe toda a documentación preceptiva, entre ela o anexo cadro de personal, non? O documento vai completo. Decimos, como ustedes van a incluir unha proposta de anexo de cadro personal que evidentemente ten que aprobar o pleno sin previamente haber convocado unha mesa sin haber celebrado unha mesa de negociación. Aí está a contradición. Que iso é unha nimiedad. Quero decir que xa sabemos que existen unhas reunións previas cos distintos traballadores, etcétera, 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 etcétera. Vale, pero non obvien o formalismo que ora pretenden ter con esta emenda. Vale, eso é innegable, porque non é que o inventa o PP, ora xa non ven o policía local a traérnoslo á porta, ora los ven por registro e así se ve. Reiteramos o que xa dixemos anteriormente, creo que deberían de retomarse as mesas de revisarse as mesas de negociación e ver o día 30 de decembro que convocou do ano 17 quen convocou esa mesa de negociación polas plazas, quen as convocou. E había que ver quen as convocou, que non foi o Partido Popular. Último día, e despois nos tiveron que convocar porque tiveron un error, acórdase, e casi non entra en tempo e forma. E porque yo dixo un traballador, representante sindical, que formaba parte de secretaría, que se lle iban a pasar. Bueno, dito isto, nos pedimos o voto a favor para esta emenda, entendemos que supón un 1,5% da partida de personal, que como dixo tamén o seu concelleiro, o representante do Bloque Nacionalista Galego, que o concelleiro de Facenda non supemos a súa opinión ao respecto desta emenda e da súa inclusión no orzamento, sempre quedan presupostos, pois reiteramos, os orzamentos non son máis que unha previsión de ingresos e de gastos que despois serán executados ao longo do ano e entendemos que non supón ningún desequilibrio, ninguna estimación e que non é solamente a incorporación, a creación da carreira profesional, sino que isto conleva máis partidas das que se están aquí incluindo. Bueno, pois, como non é necesario votar a emenda, queda rexeitada. Ten a palabra... Mire, señora alcaldesa, nos queremos que consta a nosa protesta, Nésica, entendemos que... Non, si eu entendo... Mira, isto é o único que estamos de acordo. Eu creo que usted está asesorándose, igual que o fixo a presidenta cando foi a Comisión de Facenda, pero nós queremos manifestar a nosa oposición e que conste en acta e anunciar que a non inclusión desta emenda o Partido Popular tomará as accións legais pertinentes con respecto a este orzamento e esta non inclusión da emenda. Non esperábamos menos. Paso a palabra ao concelleiro de Facenda.
Hola, bo día a todas e todos. Bueno, se me tacha de incapacidade casi. Pero a capacidade miña me dá para saber que o ano pasado sí que houve orzamentos e que os presentou neste Concello o anterior alcalde, que non, o sea, evidentemente houve un tempo que estiveron prorrogados, pero houve orzamentos. Digo, para que se acorden, porque acaba de dicir vostede que foron prorrogados no ano 2025, e sí que houve orzamentos, os presentou o anterior alcalde e a anterior concelleira de Facenda. Bueno, antes de falar do orzamento, comentar que no anexo de persoal, na mesa xeral de negociación, se detectaron uns erros e para que conste e se modifiquen, pois vou a indicar os mesmos. Indicar que na páxina 2 e 3 do anexo de persoal hai unha indicación que pon grupo E, o grupo E non existe, ten que poñerse AP, que son agrupacións profesionais. Na páxina 5 aparecen administrativos nivel 18 e hai que indicar que o nivel é 20. Sí, na páxina número 5, en administración xeral, aparecen administrativos con nivel 18 e hai que poñer que é nivel 20. Na páxina 7 aparece prazas de auxiliar administrativo no Departamento de Seguridade e Orde Público e hai que indicar que é únicamente Departamento de Seguridade. E para finalizar, na páxina 9 hai que indicar que é Departamento de Calidade / Administración Xeral no enunciado das prazas de traballadores. Arriba no cuadro, na páxina 9, no cuadro onde pon Administración Xeral, abaixo no último cuadro, pois antes de Administración Xeral hai que indicar Departamento de Calidade / Administración Xeral. Bueno, esas son as 4 cousas a modificar no anexo de persoal. E en canto aos orzamentos, para este orzamento, debido á liquidación do exercicio 2025, que arroxa un remanente líquido de tesourería negativo de 354.000 euros aproximadamente, pois realizamos un orzamento. Temos capacidade para poder realizar un orzamento con superávit e o orzamento de ingresos é de 15.900.000 euros, algo máis, e o orzamento de gastos é de 15.550.000 euros. Estos temos uns ingresos altos porque estamos a recaudar o ingreso da EDAR que xenerou neste Concello un déficit estructural porque debía cobrarse xa dende o ano 2014-2015 e non se veu cobrando ata o ano pasado que se iniciou a cobrar os... Tamén contamos cos ingresos que consideramos que da venta de nichos do cemiterio e tamén un aumento dos fondos do Estado. E con eses cartos a previsión é impulsar a área de urbanismo para a modificación do plan xeral. No mesmo consta uns fondos para investimentos de máis de 1.200.000 euros, no que os fondos propios son máis de 700.000 euros, con obras bastante significativas e que veñen aí indicadas no cadro de investimentos, como poden ser o camiño municipal entre Fontenova e Feal, a segunda fase de Bullos, a reparación da Praza Meneiral, tamén o abastecemento de tubaxes no cruce das Pías, as lápidas do cemiterio municipal, unha obra para a reparación do edificio que adquirimos agora na Rúa Trascádavo, e despois diversos investimentos para realizar en parques e xardíns, reparación de estradas, por todo o Concello. E, pola miña banda, nada máis. Partido Popular. Bueno, en relación co documento dos orzamentos, decía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, non seremos nós os que recortemos dereitos e a corporación, etc. Mire, eu non sei se usted non quere recortar dereitos, pero certo, desde que esta señora é a alcaldesa,
a oposición se lle están restringindo moitísimos dereitos. Sí, señora, sí. Mire, aquí se daba dación de conta dos puntos da orden do día e, aunque todos sabemos e podemos coñecer e entender o que sería o ROF, se permitía a oposición facer preguntas. Usted primeiro comenzou dando a palabra ao seu goberno para que falara e non permitía a intervención dos grupos da oposición. Ora, ni siquiera os concelleiros do grupo de goberno fan a intervención e despois tal. E así con todo. O último é este documento que se trae sin consensuar nin polo menos presentarlo como un borrador o principal grupo da oposición, que é o Partido Popular, con un número de votos prácticamente igual que os do Bloque Nacionalista Galego. Sí, señora, sí. Non somos 6, ustedes 7. E que casi duplican votos o Partido Socialista. Nos entendemos que non lle somos cómodos e que non lle interesamos, porque realmente non lle fan falta os nosos votos. Pero xamais, desde o ano 2007, que levo eu aquí gobernando o partido, sí, desde o ano 2007, na maioría, menos en 4 anos, co concelleiro e co voceiro do Bloque Nacionalista, tamén formando parte desta corporación, a concelleira do Grupo Mixto, desde o ano 2011. Co cual digo que levamos tempo, hai algúns aquí que levamos tempo e temos memoria histórica, non? E isto non se viviu xamais, nin con gobernos do Partido Socialista, nin cos gobernos do Bloque Nacionalista Galego, nin con gobernos de nadie. Nunca, xamais. E me gustaría que si a algún compañeiro da corporación se lle ocurre decir que algunha vez se saltaron as reunións, que non houbo reunións de orzamento, que o acredite, porque está todo por escrito. Que está todo por escrito. Nunca xamais se convocou unha comisión sen manter polo menos unha reunión de orzamentos. Nunca xamais. E o reitero. O ninguneo é absoluto. Non se pudo incorporar ninguna proposta do Partido Popular. Por eso nós tampouco vamos a entrar maior a debate. Xa non solamente o tema da carreira profesional. Son moitas máis cousas. Hai cero inversión en equipación deportiva. A última, non me vaya a sacar o capítulo 6, que hai esa cantidad ridícula que se deixa sempre, pois o que sea para ser material e para todo. Non me diga eso. Digo, inversión real. As obras na piscina, nos pabellóns, etcétera, etcétera, non hai ninguna previsión, máis que o día a día e o mantemento. E como eso, infinidade de cousas máis. Non hai esa previsión de existencia de un parque móvil. Ao tema do pexón, pois consideramos que algo de xustiza, que evidentemente, reiterábamos antes na nosa emenda, no Partido Popular foi a que o trouxo aquí a este pleno para que vai adiante e confiamos en que sea absolutamente así. Leíamos estes días, en concreto onte, na Voz de Galicia e no Diario de Ferrol, pois a opinión do Partido Socialista en relación con unha serie de propostas. A ordenanza de tráfico que vostedes escoitaron, a ordenanza de tráfico unha cuestión que está a ser debatida e estudiada por todos, a ver cando ven aquí. Obras son amores e non boas razóns. As propostas polo Partido Socialista que vostedes asumiron, pois nos parecen absolutamente correctas. Se vai facer un camiño en Maniños en vez de en Fene, pois nos parece absolutamente correcto. Todos somos veciños e todos somos nais. Bueno, estaremos expectantes. O Partido Popular vai a votar en contra deste orzamento sin entrar en maior debate do seu contido. Consideramos que case 16 millóns de euros sin unha sola proposta de rebaixa de ordenanzas era un bon momento para rebaixar ou anular esa ordenanza da basura que lle saliu do lixo, que lle saliu a favor co voto favorable do Partido Socialista, cando Europa e a Federación de Municipios de España dixo que era ilegal, que non era obligatoria a súa aplicación. O Partido Popular votou en contra dela. Con este incremento, o Partido Popular votou en contra da ordenanza de lixo neste Concello. En dúas ocasións, cando veu un recurso de reposición, cando se presentou por primeira vez, saliu adiante co voto do Partido Socialista.
E este era un bon momento para anulala e eliminala, ora que xa teñen os primeiros ingresos da tasa da EDAR, pero non traen absolutamente nada. Limítanse aquí a lectura dun documento sacado do contexto xeral de España, non sei se yo fixo co pilot ou a IA, pero que FENE non baixan ao barro das necesidades dos veciños e das veciñas. E queda moi ben toda esa propaganda que ustedes leen, pero medidas que lle beneficien absolutamente nada. E máis, fala vostede dos conflitos bélicos, pero non nos explicou que medidas trae este orzamento. Nin usted, nin o voceiro, nin o concelleiro de Facenda, que creo que este é o seu momento que nos debe explicar que medidas plantexan vostedes para paliar o que serían esas consecuencias e esas causas que van a traer a situación política actual. E a maior abundamento que lle preguntábamos na Comisión de Facenda, que vai ir o extrajudicial, señor concelleiro de Facenda? Vamos a encontrarnos con un extrajudicial de casi 3 millóns de euros como no pasado, de casi 2 millóns de euros como no ano 24, 1.500.000. Eu entendo, os orzamentos son unha previsión de ingresos e de gastos, pero ustedes terán máis ou menos claras as facturas que deixaron sin pagar do ano anterior, non con un número cerrado, e se ten vostede algunha previsión xa con que nos vamos a topar unha vez que se aprobe este orzamento e se cargue o que está pendente do seu pago. Partido Socialista. Muy bien. Corríjame, no iba a entrar a debatir con usted, tampouco voy a hacerlo, simplemente voy a puntualizar un par de cousas que quero que me aclare, porque a mellor as escoitei e as escribí mal, pero vostede creo que dixo que desde o ano 2007 hubo sempre reunións para debatir os orzamentos, se convocou a oposición e tal. Mire, é que algo parecido lle oín outro día na comisión, me parece. Entón, este concelleiro estuvo na legislatura 2015-2019. O 2 de maio de 2019, vostedes trouxeron os orzamentos aquí a pleno. Primer punto, a aprobación se procede da proposta de aprobación... Perdón. No pleno seguinte, perdón. Sí, a ver, teño aquí a acta da sesión extraordinaria do... Perdón. Vou a facer o que tiña que facer ao principio, poñer as gafas da presbicia. É verdade. Acta do pleno do día 7 do 1 do 19, sí, pero como hai outra data ao lado que cando se trouxo para aprobada, claro, entonces estaba lindo a que non debía. É certo, o día 7 de xaneiro, sí, o día do meu cumpleanos, sí, de paso decirlo. Pois ben, este concelleiro que está falando agora, naquel momento formaba parte da Corporación Municipal do Grupo Socialista, e na súa intervención, consta nata, pon o seguinte, leo textualmente a acta, o concelleiro do Partido Socialista Joaquín Julián Ayala toma a palabra para comunicar que vota en falta algunha reunión para consensuar os orzamentos e poder propoñer ou introducir aspectos que, ao parecer, do seu grupo son importantes. O sea, a este señor non o convocaron a ninguna reunión. Pode ler a intervención do señor Juventino Trigo? Claro, disculpe. Un segundo, Joaquín, por favor. Por favor, non interrumpa. A vostede... Disculpe, lle pedín... Por favor, estou falando eu, espera un segundiño, tranquilidade. A vostede, en todo o seu discurso, desde que empezou a falar, non a interrumpimos, nin o Partido Socialista, nin Esquerda Unida, nin o BNG. Deixe, por favor, rematar e despois fale, pero non este por detrás, porque non deixa nin falar. Escoite segundiño cando están falando e despois de verdade que a deixamos falar. Pero a vostede non a interrompeu ninguén. Por favor, continúe. A ver...
entendo que vostede quera que eu lea, pero eu quero ler o que a miña intervención. A miña intervención era de que non me convocou a ninguna reunión. A min non me convocou a ninguna reunión. Perdón, a min non. Eu estaba presente, non vou decir que non. Bueno, vale. E despois quería simplemente puntualizar un detalle máis. Vostede acaba de dicir que a ordenanza do lixo que votou a favor o Grupo Socialista que é ilegal. Si fora ilegal, non sei o que me está dicindo agora, si fora ilegal, entendo que os xurídicos deste Concello manifestarían que era ilegal. En todo caso, se se lles pasara, cousa que non creo, sempre a oposición que din que é ilegal pode ir aos tribunais. Entonces, a ver, cando un non exercita o seu dereito, como é ir aos tribunais, é porque, ao mellor, non é ilegal. Ben, e dito isto, agora sí que entro no fondo da cuestión, que era a nosa intervención como Grupo Socialista que íbamos a facer nestes orzamentos aos dous grupos do goberno, que íbamos a facer un par de rogos, bueno, 2, 3 rogos. O primeiro deles é un que xa é reiterativo, que se controle, que se siga controlando o gasto. Decimos isto porque o remanente líquido de tesorería para gastos xerais foi negativo en 2025 en 354.000 euros. Pero é que tamén vimos observando que, por los informes de intervención, que este ano hai unos ingresos que son atípicos, poderíamos decir así, no 2026. Vostede xa falou de algún deles, non? Quere isto dicir que hai máis ingresos do que é habitual. Quizás vai haber máis ingresos do que é habitual, non somente polos nichos, sino pola tasa de edad e tal e cual, non? Co cal se me ven en este momento á cabeza aquel dito bíblico que poden vir 7 anos de vacas gordas e 7 de vacas flacas. Entonces, controlen o gasto, non vai a ser que máis adiante, dentro de un par de anos, nos atopemos coa cruda realidade que non haxa tantos ingresos e non se poda acometer con rigor exercicios posteriores. Ben, en base a isto que lle estou dicindo, a este rogo que estamos dicindo de control de gasto, queremos facer outro rogo, é que miren, inda que sea arañar poucos cartos, poucos fan a veces moito. Mire, no capítulo 5 de ingresos, señor Concelleiro de Facenda, isto é un rogo, cuidado, non entenda vostede como un reproche, pero digo unha suxerencia, un rogo que queira vostede chamar. Capítulo 5, que son ingresos patrimoniais, no apartado de xuros de depósito temos 0 euros. Temos 0 euros aí. E o rogo que lle facemos é o seguinte. Este Concello manexa 3 contas bancarias, 3, 4, que penso que son 3. Con 3 entidades bancarias manexamos os depósitos do Concello. Por que non se fai, e aquí ven o rogo, por que non se fai unha actuación con as entidades bancarias? Se traballa con unha soa, se somos capaces de arañar, que nos den xuros por os cartos que temos aí. E que estamos falando de 5.900.000 euros, son moitos cartos de Deus, non? Para telos nun banco. Eu penso que alguna remuneración ao mellor podería haber. Ao mellor para os concellos non existe, o descoñezo, están os xurídicos aí que o poden decir. Pero, bueno, é unha posibilidade. Eu intentaría, non? A non ser que haxa alguna lei que diga que non, pero eu intentaría. Que, de feito, ven aí, nos ingresos ven os xuros, entendo que é porque se pode ter xuros unha entidade local. E o outro rogo é tamén referente ao mesmo capítulo de ingresos, ao capítulo 5 de ingresos patrimoniais, en canto ao luguer de fincas urbanas. Temos 72.600 euros de Eroski, a finca que alugamos de Eroski. É certo que estes 72.600 euros veñen por un contrato que hai, pero, a ver, penso que os contratos, cando vencen, se poden negociar. Entendo que se deben negociar sempre al alza, porque a vida medra, e sobre todo sabendo que o Grupo Vasco Eroski nas contas auditadas por Pricewaterhouse
Pois resulta que en el informe del 2025, a 31 de xaneiro, deste informe xa falaba de que no primeiro semestre tiña un beneficio despois de impostos de 55,5 millóns de euros. Entonces, entendo que un grupo empresarial como este, que en 6 meses move 2.949 millóns de euros de ventas, pode pagar algo máis desta cantidade. E somente hai que mirar a xente que entra aí a comprar. É que é increíble, eso parece un formigueiro. Entramos todos, todo o FENE entra por aí a comprar, deixamos miles e miles, quizás centos de millóns de euros a ano, e quizás da comarca, eu vou arriba a veces aos outros supermercados que temos no polígono industrial e non vexo tanta xente como hai aí. A accesibilidade, a boa situación, as instalacións, todo indica e fan que entres aí a mercar. Entón, si se pode renegociar isto, o rogo é que se renegocie al alza. E nada máis, o noso voto vai permitir que os orzamentos saian adiante, dado que temos un acordo asinado este venres pola tarde. Gracias. Graciñas, Esquerda Unida. Bueno, nós, como anunciamos na comisión, nos vamos a votar a favor. Consideramos que este orzamento está axeitado ás necesidades que ten o Concello, polo menos neste ano. Polo tanto, votamos a favor. Con respecto a o que di a señora Bertua, a ver, unha cousa repetida 100.000 veces, unha mentira repetida 100.000 veces non a convirte en verdade. Correcto? Ben. Entón, eu lembro cando vostedes fixeron a moción de censura e tiveron aqueles dous que viñan dormir ao pleno. Si, non abra a boca, viñan dormir ao pleno, sobre todo un deles. Vale. E lembro cando fixeron, trouxeron eses orzamentos dos que presumían tanto, eu a recordo a vostede decir non convocamos a nadie a ningunha reunión para falar dos orzamentos porque non necesitamos a ninguén. Vale. Eso o dixo vostede nun pleno. Vale, o dixo vostede. Eu non vou a mirar documentación, busque-a si quere, porque lle recordo que unha vez que tamén me negou non sei que foi, lle busquei a documentación e lle trouxen, vale? Pero non vou a perder o tempo con vostede porque non vale a pena. En todo caso, si vostede é moi selectiva o que lle parece que pode vostede lanzar, lanza. E lle dá igual que sexa verdade que sexa mentira. Vale? Lle dá exactamente o mismo. Vale? Entón, eu lle recordo perfectamente que dixo non, efectivamente, que estamos en maioría e non necesitamos convocalos a vostedes para nada. Pois agora, se a vostede, polo que sexa, non a convocaron ou non a chamaron, perfectamente, e nós daquela éramos todos os demais. Vale? Correcto. Ben, non falo só de min, falo dos demais, vale? Xo non convocamos a nadie porque non necesitamos a ninguén, que somos maioría. Me parece ben. Entonces, agora vostede non se queixe se non a convocaron ou se non a chamaron ou se non contamos con vostedes. Pois o mellor, efectivamente, tampouco os necesitamos, correcto? Entón, o único que lle digo é que non minta, non lle dé a volta de forma que parezca que os demais somos os que mentimos. Non minta. Vale? Porque o que vostede pensa que por máis veces que o repita, se vai a convertir en verdade. E non é certo. Vostede é moi selectiva. Aquelo que lle interesa moito o repite como que se lo digo 100.000 veces va a ser verdade. Non. Vale? Vostede dixo aquí, non os convocamos a ninguén porque somos maioría. Correcto? Pois agora hai que tomar o mesmo xarabe. Non gusta? Pois o sinto moito. Bénega. Ben, estou abraiado de que non se entre no fondo da cuestión. A primeira cousa que quería facer como voceiro do grupo é parabenizar ao concelleiro de Facenda porque foi quen de aplicar as medidas que se aprobaron no orzamento do 25, en abril en concreto, un orzamento que fixemos nunha situación moi complexa onde había máis de 2,5 millóns de euros de extrajudicial. No orzamento 25, o concelleiro foi capaz de asumir a xestión dese orzamento e de tomar medidas concretas, políticas,
políticas, evidentemente acompañadas dos informes técnicos e do traballo do funcionariado, para poder revertir eses 2,5 millóns de euros, pagalos todos e manter o Concello funcionando, con un control rigoroso do gasto. E temos un Concello con superávit de 350.000 euros, que, se se lembran, o ano pasado tivemos que retirar da Seguridade Social sobrante do persoal deste Concello. Eses 350.000 que agora metemos xa de entrada no orzamento porque temos capacidade para poñelo así, efectivamente, despois dun ano tan complexo como foi o 25, dunha herdanza do 24, de suba de precios e de un cambio na tarificación que nos lastrou brutalmente o tema da electricidade, os recargos que nos impuxeron unilateralmente as eléctricas por cambios na legislación nesa materia, e se tomaron todas as medidas que se dixeron que se iban a tomar, medidas en materia de contratación, que fixeron que se rebaixaran moitísimo os custes, e medidas en materia de ingresos que favoreceron a liquidez no Concello e a capacidade para pagar. E somos conscientes que non é unha cousa para quedarse tranquilos e que o fixemos moi ben. Hai problemas internos que temos que mellorar, en materia de recaudación, en materia de revisión de ordenanzas, en materia de revisión de padróns, en materia de cruce de datos, eso temos claro. E despois, este orzamento que nace hoxe, ou que esperemos que nazca hoxe, ten riscos gravísimos. E cando na memoria da alcaldía se falan das guerras, non é algo que afecte a 3 ou 4 países de Medio Oriente, é algo que calquera de nós, cando vai a botar gasoi, ve que por 40 euros bota 22 litros de gasoi. E para a semana probablemente señan 20, pois estará a 2 euros o gasóleo. Os vehículos municipais, por exemplo, da recollida do lixo, suben, e aquí se ven a plantexar eliminar esa ordenanza ou non subir a ordenanza do lixo. Non sei en que mundo vive, en serio, o Partido Popular. Hai riscos externos. Hai un risco externo moi gordo que o vimos padecendo neste Concello dende hai moitos anos. As competencias impropias e falta financiación da Xunta de Galicia. Pero no noso orzamento se dota no capítulo 1 de 11 postos de traballo para a OPE 26, que foi o que se aprobou na Mesa Xeral de Negociación, 4 e 7 que quedan por convocar. Se aprobaron durante este período contratos moi importantes en cantidad de diñeiro e, aparte, nos servizos que prestamos: SAF, electricidade, bombeos e depuración, escolas deportivas e culturais, mantemento de instalacións deportivas, xardinería, desbroces. Imos a contratar con este orzamento tamén o Plan Xeral de Ordenación Municipal e se van seguir facendo contratos de menor importe. Este orzamento asume o sobrecoste que nos pon Sogama, que unilateralmente incrementou o coste de tratamento do lixo. Neste orzamento figuran as subvencións de concorrencia competitiva e as subvencións nominativas ás sociedades que foron faladas con todas elas e que están incrementadas. Podemos ver como esas subvencións de gasto social ascenden a 38.000 euros e se incrementan as axudas que efectivamente, se a situación económica para as persoas empeora, pois van ser moi importantes. E vemos, como ben explicaba o concelleiro, unha política de investimentos razonable e moi importante, onde máis de 700.000 euros en moito tempo o Concello é capaz de poñer unha cantidad xa significativa de diñeiro nos orzamentos. Eu creo que son os orzamentos que responden ás expectativas do persoal deste Concello porque se recolle esa carreira profesional, responde con obras e actuacións que se acordaron co Partido Socialista e que van ser bons para a veciñanza do noso Concello e, en definitiva, uns orzamentos que van a servir, que van ser útiles e, ademais, algunha medida concreta vai a profundizar moito en cuestións de futuro do noso Concello, que é realmente relevante. Esa modificación do peixón non vai ser algo deste ano nin do ano que ven, vai ser algo que se verá en 4 anos, tal como está no cronograma do prego, que además xa no verán, lles compartín a todos os membros da corporación. As cuestións que se recollen no orzamento son bastante evidentes. Asumimos este ano 26 con moitísimos retos e non quero rematar esta intervención porque eu normalmente non entro ás alusións persoais, normalmente non o fago,
pero cando se fan alusións persoais, e además do meu traballo, pero que ten que ver con outra administración, quero indicarlle dúas cuestións. A carreira profesional de Mugardos está aprobada e non pagada, igual que os máis de 250.000 euros que lle debe o Concello de Mugardos a este Concello, pero que o Concello de Mugardos non ten nin pagado o 2,5% de incremento salarial do ano 25 os traballadores do Concello. Por tanto, algo que nos fixemos en xaneiro, eles non o fixeron, os incrementos salariales do 24 os pagaron en novembro do 25, e así podemos seguir falando de xestión de outros concellos, por non falar das débedas que ten con nós do punto limpo e de outras cuestións que non teñen o máis mínimo interés, non sei se capacidade, en pagar, ou as débedas que teñen coa comunidade de municipios. Por favor, non poña o exemplo do Concello de Mugardos para nada, porque teñen bastantes problemas, ademais, provocados polo Partido Popular, polo señor Montoro e por toda esa trama que teñen montada en Madrid. Sí, tal cual, é unha desgracia. O que lles pasou con Reganosa é unha desgracia para as arcas dese Concello, porque goberne quen goberne están lastrados para moitos anos. O Concello de Fene presenta un bo orzamento, eu creo que o concelleiro fixo un traballo extraordinario, sobre todo na situación que tiñamos o ano pasado. Este ano nos vai permitir facer un gasto moito máis profundo para a veciñanza de Fene. Se atenden todas as áreas do Concello, unhas máis que outras, sempre hai que priorizar, porque é un orzamento de un ano. E agradecemos a participación do Partido Socialista na aprobación deste orzamento e na elaboración do mesmo. Concelleiro de Facenda. Sí, para contestar brevemente a unha pregunta que se fai aquí, que se di que se fixo en comisión, pero que non foi así. En comisión non se preguntou. O que preguntou foi o Partido Socialista. Pero non preguntaron vostedes, preguntou o Partido Socialista. Vale, pois, como di vostede, para aclarar e que quede claro, vostedes non preguntaron, preguntou o Partido Socialista, se lles contestou, no informe xa indica que non hai, como anos anteriores, de 1 millón, no informe de control financiero 07/2026, proxecto de orzamento 2026. Se indica que o extrajudicial é de 5.600 euros no informe. Sabemos que vai ser algo máis, e dicíamos ao partido que agardábamos que fora menos de 100.000 euros. Bueno, pois pasamos á votación. Perdón, señora alcaldesa, queríamos solicitar a palabra para unha segunda rolda de intervencións. Entendemos, en concreto, hacia a miña persona se fixo unha lesión concreta por parte do Partido Socialista. Entendemos que é un documento moi importante que debe ser obxecto de debate e solicitamos a nosa intervención e, en primeiro lugar, por unhas alusións do Partido Socialista, rogaría que me dera a palabra. E máis usted na súa intervención me dixo non se preocupe que despois ya vou a dar. Vostede dixo que non iba a intervir máis, por eso pasaba a votación. É por alusións personais. Partido Popular. Bueno, pois xa está, Partido Popular. Mire, en relación con si por parte do Partido Popular se lle fixo algunha intervención, sei que vostede di, non solamente vou a ler o mío, mire, nesa mesma acta foron os primeiros orzamentos desde tempos inmemoriales que entraron en vigor en xaneiro. Nesa mesma acta, o señor Juventino Trigo do Bloque Nacionalista Galego di que hubo unha reunión o 19 de decembro. Cando se convocaba unha reunión, usted cree que o Partido Popular iba a convocar o Bloque Nacionalista Galego unha reunión para falar dos orzamentos e non o Partido Socialista, que ademais usted en aquel momento estaba acompañado do señor Noceda e da señora Amalia. Si usted, o mellor, aquela reunión non puido acudir como algún compañeiro máis é outra cuestión. Houve unha primeira reunión e si é certo que houve unha segunda. Si usted non foi e examine os emails que se lle mandaron ao voceiro, que non lle parezca mal, usted aquela non era o voceiro do Partido Socialista, que era o seu compañeiro Antón Noceda. Entonces, claro, si usted dice a min non, pero que usted forma parte dun conxunto dun grupo municipal que é o Partido Socialista e que estivo convocado en tempo e forma e estuvo presente o día 19 de decembro. Revisen os emails ou falen co seu compañeiro voceiro do Partido Socialista. O Bloque Nacionalista Galego tuvo unha reunión co grupo de goberno naquela ocasión, tal como di o señor Juventino Trigo, que despois foi alcalde, e nesa reunión se trataron os orzamentos. Si é certo que se convocou unha segunda, e non é por repetilo, é que está nas atas, señora concelleira do Grupo Mixto. Non é repetilo, está nas atas. Un compañeiro seu de goberno, no que usted confiará,
manifesta que sí houve unha reunión 19 de decembro. Di usted que non vai perder o tempo en ler. Bueno, pois que ya pasen os compañeiros do Partido Socialista. Tamén me gustaría decirlles unha cousa ao respecto. Igual ustedes confunden o máis bestia que houve neste Concello coa aprobación dos orzamentos foi o que pasou cando vostedes, xunto con Somos Fene e o Bloque Nacionalista Galego, gobernaban este Concello, que se trouxo o orzamento como un punto da orden do día. Non sei se usted o recorda, que foi o punto de inflexión de que ustedes romperan o goberno co Bloque Nacionalista Galego. Eso foi o máis bestia. O sea, non é que non se negociara a oposición, é que xa non se negociou nin co propio goberno, con vostedes. E en concreto con usted. No, ustedes naquel pleno pediron a retirada. O seu voceiro do Partido Socialista, en ustedes tres, pediu a retirada dese punto da orden do día. Xa vou, no, para entrar en concreto na parte que a miña fella, voulle retirar eso, vou retirar, non sei se ustedes o negociaron, pero se usted me entenderá que se pediu, bueno, o retiro. Terá que usted entender que entendíamos o Partido Popular que non o negociaran porque o voceiro do Partido Socialista lle pediu que retiraran ese punto da orden do día. Eso é correcto, non? Eso é correcto, lle pediu que o retirara da orde do día o Partido Socialista. Vale, pois en eso coincidimos. Bueno, eso foi o máis bestia que pasou aquí. Despois dicirlle a concelleira do Grupo Mixto que deixe en paz aqueles dous señores que formaron parte do Grupo de Somos Fene. Por certo, que formaron parte do Grupo de Somos Fene e parte do goberno co Bloque Nacionalista Galego. Eu entendo o seu resquemor, porque eses dous concelleiros avetaron a usted. Lle dixeron ao señor Juventino Trigo, tú eres el alcalde se non vai esta señora. E que dixo Juventino Trigo, adiós, goodbye. E por eso usted lle ten en quina eses dous señores que viñan a dormir. E despois lle vou dicir unha cousa, mire, nós teremos moitos defectos, pero usted, como lle recordaba antes, leva aquí desde o ano 2011. Son 15 anos. Falta unha intervención súa na que fale de algún punto concreto do pleno. Nada. Nada, é que é incapaz de hacer unha pequena ilusión. É a única concelleira. O sea, é que aquí contesta que si o medio ambiente, que si non sei que, na maior medida, que facenda, que non sei que... Usted do orzamento dixo algo no que usted considera que ten que apoiar? Absolutamente nada. Mire, o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que xa está apoiado polo concelleiro de Facenda, que é do grupo de político do goberno, de todos ustedes, do grupo, fixo unha intervención e falou dos orzamentos. O voceiro do BNG, como representante político do BNG, pero usted, que nos dixo usted deste orzamento? Cero, cero. E despois me gustaría recordarlle ao voceiro do Partido Socialista unha última cousa, preguntarlle se en este orzamento se incrementou as axudas do bono bus, se vai o bono de alquiler, porque ustedes en aquel orzamento do ano 2019 non se estuveron, votaron en contra precisamente por esas dúas cousas e non se incluiu ninguna desto. E en relación co último documento, o sea, co orzamento, como decía usted, non vamos a entrar máis, non somos partícipes de que se cobre a quen teña que pagar. Hai unha serie de impostos que son e de tasas e que son obligatorias, e iso é impepinable. Nós non dixemos que a tasa da basura era ilegal, dixemos que non era obligatoria. Obligatorio o seu cobro, que é moi distinto, señora Ayala. Non é obligatorio o seu cobro aos veciños, a súa imposición, non é como o IBI. E cando nos equivocamos no concepto, como decía Maquiña, aí erramos no noso discurso. O IBI é obligatorio a imposición aos veciños, nun tanto por cento maior ou menor. Pero a basura non, a tasa do lixo, e yo dixo Europa a España. Que, evidentemente, haberá que asumila cos cartos municipais, como moitas outras cosas que asumimos. Nos gustaría tamén preguntar se o tema de que se quitara o bus, o cementerio, para moitas persoas que van a visitar os seus familiares ali, se ten algo que ver con estes orzamentos, porque o Concello asumía unha parte dese pago. Se é que hai uns cartéis por as Marquesinas que a partir do sábado que ven xa non haberá ese servicio de bus para as persoas do Concello de Fene que se din aí. Se eso está incluído aquí como un recorte de eso. E reiteramos, se cobra a que se ten que cobrar. O IBI hai que cobrarlo, subilo, baixalo, tal, e a todo o mundo. Pero hai outras tasas que non. E entonces entendemos que se favorece no seu sentido. E, bueno, o Partido Popular vai a votar en contra deste orzamento como xa anunciou no seu momento. Partido Socialista? Podemos, se entramos nesta debate de que nos damos por alusións e tal, mire, a este concelleiro
ahora mismo non estou en disposición de decirle o que me dixo o portavoz do Grupo Socialista naquel momento, porque non podo falar con él. Pero o que teño claro é que este concelleiro interviu no pleno e non consta en acta que usted lle respondera que se había contestado a seu portavoz que se había invitado a unha reunión. En a acta non consta. Bueno, non interrumpa, por favor. La cuestión es que yo simplemente le hice unas puntualizaciones, usted se da por aludida, está no seu dereito a facelo. Pero non vamos a abondar máis, nós queremos que este orzamento saia, temos un compromiso acordado cos dous grupos do goberno, non vamos a facer ninguna intervención máis, polo bienestar de todos que saia isto adiante o antes posible. Esquerda Unida. Sí. Rapidiño. Xa non é a primeira vez que vostede se mete nas miñas intervencións. Non é cousa nin de vostede nin do Partido Popular en grupo, vale? É asunto meu. As intervencións que fago, as fago cando quero, cando poda, cando me dá a gana, vale? Eso para empezar. Xa non é a primeira vez. Entón, fago a favor, porque parece que a vostede lle preocupa moito a situación de Esquerda Unida. Atenda ao Partido Popular, que ten moitísimo por donde atender. Ademais, hai unha cousa. Vostede antes me facía como que eu era unha. Mire unha cousa. Os votantes de Esquerda Unida teñen o mesmo dereito que teñen os seus a ser defendidos, porque cando se molesta aos seus votantes, mamaíña como se pon, vale? Diría o meu fillo, ponse toda embribifada. Pois iso é o que lle pasa a vostede. Entón, ocúpese do Partido Popular, que se lle van a comer as papas cando se den conta, vale? Vanlles a comer as papas cando se den conta. Así que atendo ao seu. Benega. Nos apostamos porque este orzamento saia adiante. En relación á única pregunta que fai o Partido Popular do orzamento, que é ese bus, ese transporte ao cemiterio, pois redúcese a partida porque era un servizo que estaba sin utilizar, había días de 0 persoas, pero se mantén unha partida porque en determinados usos se vai a manter o autobús e buscaremos, en función da demanda, servizo alternativo. Realmente, o único os días para coñecemento de todos os presentes que era difuntos, nas datas de difuntos e todos os santos, aí era onde realmente ten un uso real e é útil, e o resto do ano non tiña apenas servizo. Vamos, que collían nun único taxi as persoas que iban como moito. Entón, decidimos reducir esa partida porque non era necesaria. Pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Pois queda aprobado orzamento xeral, o cadro de persoal e masa salarial para persoal do Concello do exercicio 2026. Dar as grazas ao Partido Socialista por axudar ao Goberno e aos veciños e veciñas de Fena a ter un orzamento municipal, ao concelleiro de Facenda por seu extenso traballo, preocupación polo orzamento, e reiterar o noso agradecemento á área de intervención e á súa interventora polo traballo realizado. Penso que Joaquín quería comentar un tema. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en algunas ocasiones ao longo destes últimos plenos estiven facendo alusións que a ver se traía o orzamento porque me quería jubilar. Bueno, anuncio neste momento que hoxe é meu último día como membro desta corporación. Mañana presentarei a miña renuncia por registro na Secretaría e no pleno do mes de abril espero que xa me sustituya o compañeiro que me seguía, a compañeira que me seguía na lista. Agradezo dentro dos debates ou polo menos o talante que se tivo con respecto a miña persoa. Agradezo tamén todas as reunións que tivemos, a cordialidade que hubo nas reunións, sempre para intentar, ainda que a veces non saen o que un quere, pero hai que aceptalo, evidentemente, non?
Levome un grato recordo, e non son palabras vacías, levome un grato recordo desta última etapa miña política, e espero que os vaya moi ben a todos, tanto ao goberno como á oposición. Gracias. Si me permitides, eu quería recoñecer aquí públicamente e agradecer públicamente o traballo de Joaquín como voceiro deste grupo. Creo que falo en nome de toda a corporación con este recoñecemento, porque creo que todos votaremos en falta a súa bonomía, o seu talante, incluso o seu bo humor, que tiña en moitas intervencións, e o seu carácter sempre dialogante e sempre buscando o mellor para a veciñanza de Fene. Para min, como vicevoceira, como membro desta corporación que empecéi neste mandato, foi un auténtico mestre, aprendí moitísimo del e creo que todos o votaremos en falta. Gracias, Joaquín, polo teu tempo, o teu traballo e a túa dedicación. Bueno, nos queremos facer unha pequena intervención, desexarte dende o Partido Popular a mellor vida que supón que comeza agora, con moitos momentos vos. Nada, desde o Partido Popular, pois darte as gracias por formar parte desta corporación, que eres moi bo compañeiro, mellor persona, e nada, que aquí sempre podes volver, Cando te canses de viaxar e pasalo ben, volver á política será unha porta aberta, non tanto da enseñanza, pero desto sí. Algún de vos sabedes que son razóns persoais moi importantes as que me fan tomar esta decisión, non? Pero bueno, gracias de todas maneiras a todos. Gracias. Joaquín. Bueno, eu pola parte nosa quero decir que o que máis admiro e votarei en falta seguramente vai a ser ese talante conciliador, ese, como decirlo, saber estar sin broncas, sin berros, sin tal, sempre buscando unha conciliación en calquera tema que aquí se traia ou que se debata. Bueno, desexarche moita felicidade e moita sorte. Votaremos de menos. Bueno, Joaquín, xa o temos falado nestes últimos tempos, agradecemos moitísimo o teu traballo, eres unha persoa excepcional, unha persoa que sempre suma e que a túa educación e o teu saber estar foi un exemplo para todos e para todas nós. As túas aportacións sempre foron ben recibidas, polo tanto, boa vida e moita saúde. Vale. Levantamos a sesión.